O Grupo Provincial Socialista tilda de manobra partidista do PP a súa actuación con respecto á problemática tributaria do encor de Lindoso. Traendo agora a Deputación de Ourense unha moción sen consensuar, din que de xeito tendencioso e interesado, o que racha coa unidade de acción exhibida até o momento. A señora Yáñez leva 14 anos no poder, no presidente do goberno municipal de Lobios, e até o de agora nunca o quixo saber deste tema e sempre ollou cara a outro lado. Sempre se dixo, a mí gustame moito os refráns, que o que non está escrito non existe, como poden ver aquí, no programa das eleccións municipais do PSDG-PSOE de Lobios, evidentemente, do 2023 hai 2 anos, que tiven a honra de redactar, xa nós mesmos facíamos alusión a este tema, inserindo no programa porque considerábamos que se chegábamos a presidir o goberno municipal tendo a beira en trimo o seu goberno co alcalde Ramón, que sempre tende a man para calquera destas cousas, pois podíamos facer forza e ir xuntos e unidos da man. Os socialistas din que é de lamentar a deriva do PP con respecto á cuestión tributaria dos encoros transfronteirizos, sobre unha temática que sempre foi obxecto de concertación entre os concellos de Entrimo e Lobios, e mesmo da Corporación Provincial, e lembran que xa había un acordo acadado. Para o caso de que non se pudese conseguir ningún destes mecanismos de compensación, pedir que a Diputación Provincial, o organismo de cooperación cos pequenos concellos, caso de que se decidise acudir á vía xudicial, pois se fixera a cargo dos costes procesais. Eso era basicamente o que estaba falado, tanto polos dous concellos como coa Federación Cenembalses e ca Diputación Provincial, que foi a que pilotou un pouco estas reunións, visto que tamén ostenta unha vicepresidencia dentro desta federación. Eu coido que esta é unha reivindicación que trascende máis alá do político polo trascendental de todo isto, se se chega a materializar e executar esta iniciativa. Entón, ese era o noso posicionamento, porque nós non queríamos colgarnos as medallas de nada, como ben saben todos vostedes, pois non saímos públicamente neste sentido ningún intre, porque considerábamos que se tiña que traballar e despois ver os froitos dese traballo, pero agora vemos, como ben dixo Moncho, que se politizou todo isto, que se tinguiu precisamente de cores políticas, e que a alcaldesa e os seus acólitos do Partido Provincial de Ourense, o Partido Popular Provincial de Ourense, están pretendendo colgarse as medallas de todo isto.